No me creas, pero no xardín do Edén, nunha data indeterminada, o lagarto da tentación que era bilingüe, achegouse a Eva para que comese do froito prohibido. Eva quería emendar o lagarto, dicíalle que se lle falaba só en galego, o froito parecería máis apetitoso polo seu lirismo. En cambio, Adán animaba-o a ser plurilingüe para convencer o maior número de persoas e que o coñecemento non fose só cousa dos galegos. O mito só podía suxerir unha carencia de sentido. Con que coñecemento falaban a un lagarto? Os autores de mitos tratarían con este coñecemento onírico, intento tangible de ser a metáfora do carbono 14. Todo caso quedou nun froito a cambio dos favores sexuais dunha mona. Xemidos, tons e xestos ían adquirindo matices, ata ser algo máis que un conto, un desconto do gran ser que íamos a ser no fin dos tempos. Normativizado. Considerábase un purista da lingua. Estaba cravando unha punta cando deu co martelo no dedo provocándose unha grande dor. Pero antes de queixarse foi a consultar o dicionario a ver se había que exclamar un ai ou un au. Pola súa curiosidade decatouse de que au é o símbolo químico do ouro, pero non lle imos a dar unha medalla por iso. O caso era que xa podería exclamar tranquilo e normativizado. Sempre fora un tipo que lograra un algo a base de non desesperar ante as vicisitudes da vida. E vía o proveito na propia desgraza como toda a xente con sentido común. O azar sen roupas. O sinto, porque hai xente sensible, pero tamén hai demanda. O caso é que non sabes cando vas a emprender unha conversación cunha dobre personaxe. Este críase o marqués de Sade, pero era máis sado que nobre. Díxenlle que mo demostrara e contoume este relato. Un home soñara que diante da pantalla, á hora dos deportes, na quiniela ían dicindo os números premiados, e abarallado comprobaba que coincidían co seu boleto, como cando na escola alguén lía un texto e todos seguíamos a lectura dun bo lector que non falle unha coma. Pero o problema da emoción é que nos deixa sen memoria e esqueceuse da numeración suxerida. Todos os soñadores materialistas queren un soño así que permita sair do mesquiño buraco da súa existencia, pero en cambio soñan coa súa boa montada nun unicornio. Por uns días andábache resignado, contentándose cun ribeiro en vez dun albariño, pero nun intre lúcido deu coa idea das ideas, contarllo a un hipnotizador. El faríalle lembrar o soño e daríalle un 25% da quiniela. Nun ambiente tranquilo o ía introducindo no consciente do inconsciente, entre a maleza o tesouro. O sair da consulta, o paciente sentía unha molestia no cu e o hipnotizador contáballe cun sorriso que o seu boleto fora un premio xa pasado. E confuso trataba de asimilar que con iso non ía gañar nada. Pero nese instante caeulle unha nota ao hipnotizador onde anotara a combinación gañadora e que máis rápido recolleu o soñador para logo matalo a hostias. Despois do suceso, toda a fortuna pasou ao colexio de médicos para atender mulleres maltratadas por homes que non len. Thank you.
Os en silencio, o músico dende o escenario. Non apaguen os seus móviles, con eles irei improvisando coa miña guitarra. Todos estaban sós, ninguén os chamaba. Non te prives coa privacidade. Esa foto da prensa do corazón que miraba os ollos da cámara cun sorriso incansable de 3.000 euros era a que agora observaba o que pasaba dentro do cuarto de baño, na cociña e no dormitorio. Incluso parecía escudriñar as súas mentes os seus desexos inconfesables. Pronto sairía un novo número con revelacións do máximo interese murmurador, mentres a filosofía perenne de Aldous Huxley era impensable. No laboratorio fáustico. Criticades o home por non ser político, pero ides a ser criticados por non ser psicólogos. Estas foron as primeiras frases do meu homúnculo. Non sentín remordementos cando o esmaguei co meu pé. El non era de ningunha clase social, polo tanto, un creador como eu, que traballaba para o maior benestar da sociedade, non puiden toleralo. Non teño que dar máis explicacións. Sempre planificando, buscando un libro, como roubar un banco. Eu creo que o éxito está en planificar e ser espontáneo. A cousa sería roubar un banco e non volver a facelo, porque a sorte do principiante estaría ao teu favor. Ou que fagas coa pasta, dame igual, como se atiras pola ventá do coche a 120. Que diferencia hai entre un billete de Monopoly e un real? Ninguna, toda é celulosa, todo é ilusión. Me dirás, moita teoría, pero non hai ovos. Pero sigo co tema. Se és listo, te pasas antes por ali e te aseguras de que non teñen garda de seguridade. Hai que actuar rápido, nada de drogas. Se o podes facer ti só, mellor. Miles de orfos están esperando a túa caridade ou algún animal abandonado. Non o esquezas, necesitarás unha capucha e unha pistola de xoguete. E que che devolvan os intereses. O encalecemento da burguesía. Hai que ir a misa. Hai que ir a votar. Hai que ir á praia. Hai que ir. Rosmaba o antimasa. Pouco sentido común. Menos mal. Haiche moito individuo.
Pero varios doutores sabían cal era o seu mellor sitio no cosmos, así que non tiña tempo a coller hemorroides, cando acabou cos pés desfeitos e con varices. O podólogo deulle un descanso de 3 meses na cama con inxeccións para non coller unha embolia. E tiña un psicólogo de cabeceira todas as mañáns para analizar uns soños tan aburridos como un dicionario, máis un coaching para non perder o tempo en textos como este. Un mundo típicamente distópico. Os tempos prestábanse para un conto de Saramago, no que un día os comercios non abriron e pasaron 3 meses e a xente facía fogueiras cos billetes, a mesma xente que cega non daba morto e que tampouco votaba e que comía insectos mentres a nena ríase de historias como esta e a muller o cría todo e preocupábase e como ninguén estuvo no Hades e volveu, creemos que vivimos nun mundo fermoso cando en realidade é un mundo caótico. Ir, vir e pasar. Intuía que me ia aburrir no medio de toda aquela xente, pero fun de todos modos, e foi certo, aburrinme. E por que fuches? Preguntas. Porque desfruto aburrindome. Tanto é así que cando levo unha hora en tal estado, marcho. Non vai a ser que se rompa a maxia e irrompa un lobo. Sen pensalo, preguntáronlle cal foi a súa maior loucura. Un día que tiña dúbidas de fe, cruzou un semáforo en roxo, sen ver se viñan coches, e sen apartar a vista da cruz verde dunha farmacia. Acordándose daquel, con este signo vencerás. Grazas a Deus alcanzou a outra beira rúa con boa saúde. Non o atropelou unha ambulancia nin o camión das patacas. Só lle doía o recordo da súa temeridade. Ollos. Días de paranoia. Unha cámara de vídeo vixía a outra cámara de vídeo que a súa vez controla a un fotógrafo que, despreocupado, é reflexado nun espello que, por casualidade, retratou o vixía de Occidente, tamén antano, cando topouse coas súas propias costas o xirar na órbita terrestre colmada de cámaras sen ver que Deus ten outras cousas máis interesantes que ver nunha intuición nunca vista que nos ispe de vaidades. O lector bilocalizado. Debería ler menos.
un microrrelato o día nun almanaque. Non sei se por vaidade ou por dar exemplo, o viron na biblioteca, no parque, na cafetería, nos baños, sempre entre lecturas. Por aquel entón había un maratón fotográfico na provinciana cidade e quedou reflexado por tres fotógrafos distintos á mesma hora en distinto lugar. Entre a follaxe, coa naturalidade do seu país criticaba que alí, de onde proviña, eran máis vitais, que non se pasaban toda a tarde sentados nas terrazas dos seus cafés desnaturalizados, falando do que fai ou non fai a outra xente. E tiñamos que ter moito cuidado os dous de que non se partira aquela rama, mentre o facíamos encima daquela árbore cheos de amor pola vida. Pensaba que o seu mozo tiña un gran apetito sexual, pero os xemelgos tiñan as súas quendas en secreto. Os dous en un eran o traballador modelo pola súa gran producción, pero os xemelgos tiñan que facer números co soldo dun, e non comer por dous, senón por un medio. Un deles espera a morte do outro, e o outro non espera nada. O can e as guapas. Por non dicirlle guapa aquela moza, ela vaise a facer a cirurxía estética. A culpa era doutra que por celebrar a súa fermosura enfadouse contigo. E que me dís da narcisista que xa sabía que era guapa pero tiña o embigo saído para fora? Outras veces chamala guapa era un acerto, mirando como te sorrí e dache as grazas. Dependerá de quen yo diga. Pode ser selectiva como darlle paso a algún tipo social, mentre os fracasados non teñen dereito o piropo. Guau, guau, guau! Vas a ter que ser algo can para que te acaricie os miolos. De peso. Cando a época da irracionalidade, sen esquecer o real, onde a lógica transcendente e o terceiro incluído xexa nomeado en... E durmiuse na súa propia conferencia.
Sexamos sensatos. O señor capitán, no medio da batalla, para darlle valor, gritoulle a tropa. Mais vale perder os barcos e non a honra, que perder a honra e non os barcos. Mentres un cabo, entre humilde e irreverente, respondíalle que sería mellor nin perder os barcos nin perder a honra. O señor capitán está duvidando se porlle unha medalla ou tiralo pola borda. Xonás, século XXI. Non estaba ben de saúde e como unha balea tragouse o seu médico como medicina. O médico non sabía se era un círculo dentro dun cadrado ou un cadrado dentro dun donut. O que estaba pasando? Provocoulle unha úlcera de estómago co seu bisturí e saiu despedido cunha tose a unha costa de Occidente onde esperáballe unha comida frugal. Mentres o paciente tatuouse unha balea na barriga e progresa favorablemente. Levantouse ese día con resaca e bebeu un groliño. Circe, o bello entre bellos, coa súa voz gastada, contábanos entre as luces e sombras do lume grego a paxaxe que máis nos gustaba, e ríamos como nenos. Achegouse a ela timidamente e díxolle: «Oh, deusa!» Pero ela entendeu: «Oh, diosa!» Inmediatamente en Ra foi transformado. Desta Ra, xa de maior souben que Cupido extrae o veleno para as súas frechas envelenadas. Obxecto de desexo. Así como San Agustín nas súas confesións relata que nos seus anos mozos roubou peras sen ter fame, o noso suxeito roubou un libro que despois de 10 anos amarelaba no estante. A diferencia entre un libro e unha pera é que o primeiro caduca máis tarde e tamén o podes comer unha e outra vez. Agora que xa o lé, séntese menos culpable de non desperdiciar o seu acto inmoral. Pero o que non sabe é que xa de vello doará 100 volumes á biblioteca en secreto.
Eco tempo pensar claro. Saí en pixama a rúa, non porque fora un sonámbulo, nin porque lle importara o ridículo, senón porque isto é normal nos carnavais. Na televisión retransmitían as noticias, para el estábamos en festas, aínda que se celebraban no Río de Xaneiro e non no seu povo, el era un universal. Así que tiveron que avisar a policía máis acá do ben e do mal pola súa conducta excéntrica. Días despois deixárono en liberdade, cando empezou a falar do bo tempo, do fútbol e das patacas. Viron que xa estaba totalmente normalizado cando falou de ir ao supermercado, gasto que implicaba un traballo normal e unha conduta de ter os pés na terra. Pero na escuridade multiforme e cromática do seu complemento vital, revelábase. Agora o seu traballo era soñar que non tiña betume a man e abrillantaba os seus zapatos cun corvo, un corvo que por dentro era roxo. A almofada rota soltaba unha pluma e el cría que era unha pluma do máis alá, e era unha pluma que facía unha música azul. Isto non había quen o entendera, só cando se reflexaba nun espello contraditorio. Mentres almorzaba, prendía outra vez o televisor e en todos os canais había programas de ciencia, filosofía e letras. Entón saíu á rúa outra vez, aguantou 7 kilómetros en liña recta camiñando e cando chegou a un descampado gritou con todas as súas forzas disipando a néboa. Nese intre espertou pero seguía soñando con espertar 1000 veces máis. O bucle terminaba cando viu a un ser capaz de amar, pasando a súa sensible man polo alto das ervas secas.